Que tal, señoras e señores? Son as 6:34 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, que levamos xa 221 programas, polo tanto estamos encantadísimos e encantadísimas de que nos vexades todas as tardes. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, moi mal, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que enviades todos os días e que cociñan dúas persoas excepcionais e maravillosas que teño que aturar aquí todos os días. Así que, ímolos chamar, señoras e señores, que pasen, por favor, Xulia Begoña, un aplauso para eles. Cando me dicían o de que a vida é dura como o cañoto dunha verdura, non sabía que iba a ser isto. Ter que aguantalos aos dous durante 220 programas. É que non sabedes o que é, 220 programas, Non, eu, de verdad, non me mires así, Xulia. Nunca me armad, Sí, ten razón. Sabes cando che digo? A peor non podes ir. Eso dixeron... Ahora todo. No, eso dixeron e coñecinte a ti. O sea, foi todo para baixo. E Begoña, como está? Eu ben. Sí. Mellor que vos. Sei que este fin de semana tuveches que enterrar as bolsas de cartos, Sí, home, sí. Sí, dixeronme, mi má, que ves a Begoña estaba ali, que animalado. Moito traballo e menos mal que... A nos alegranos moitísimo de que teñas moito traballo. Mire, o famosa que te fixeches desde que estás no Voltas co Prato, A verdade é que... Sempre currei cañotas. Agora é unha cousa central. Vou te levar a ti, Pali. Pa que? A fregar, Vou facer polo unhas menos. prácticas. Unhas prácticas de que? Non remuneradas. Xa parezco a ti. Non sabe nin o que di. Imos ver que cociñamos hoxe, señoras e señores. Imos ver que nos trae Mercedes de Carballo. Ola, son Mercedes, son de Calvos. Quero vos explicar como fago a fondue de queixo. Xútanse tres queixos, gruyère, emmental e vacherie. Hai que esmedronzalo, metelo no quequilón, calentalo, poñelo fluido e despois comelo con pan. Un sella sediño blanco. Unha jarriña de té e prácticamente nada máis. E estará moi rico. Un saludo. Atención a Mercedes, de Carballo. 42 anos na Suiza. Vistes como dixo que quelón? Hombre, Que fala de maravilla. Eu acabo de quedar alucinado, Sí, eu tamén, Ti tamén, Ti o francés, alemán, que tal levas todo iso? O alemán moi mal. Moi mal. O francés regular. O francés regular. E o italiano fatal. E o italiano fatal, non? Así que galego en Suiza estou perdido. E nós imos hoxe falar de Suiza porque sabedes que en Suiza hai unha comunidade de galegos e galegas espectacular, de moita xente que marchou para lá, como Mercedes, 42 anos, e que aprenderon moito da cociña suiza e moita xente que utilizou a cociña galega en Suiza tamén. Sí, tamén. Vale, entón que podemos facer hoxe con esta proposta que nos facía ela? Bueno, pois eu vou facer o mesmo que ela. Bueno, vou non intentar, vou respetar a súa receita, pero vou usar uns queixos tamén galegos. Che, vas facer unha fondue? Sí, vou mezclar un pouco de Suiza con Galicia. Eres... Gustouche? Vou teño unha moneda. Vas cociñar fondue con queixos galegos? Con dous queixos franceses e dous queixos galegos. Ningún suizo. Bueno, a ver... No, moi ben. Ti para ter contenta a xente de Suiza que nos ve... Estes úsanse moito na parte do cantón francés. Claro. Vale. Claro. Que está en Suiza. Sí, xa, pero son queixos franceses. Pero no cantón francés. Pero do cantón francés. Vamos ver que cociña, mentras tanto, Xulio Mato. Pois eu, xa que vai facer Begoña a fondue, eu vou facer outro plato con queixo por excelencia da cociña suiza, que é a raclette. A raclette. A raclette. A raclette. Que a raclette é este queixo. Vale? Ese queixo, é o queixo que lle dá nome ao prato. Vale, o prato é raclette. Raclette, porque este queixo é raclette. Vale. Raclette. Vamos para entendernos todos. Vale. Vale. Por que se chama raclette? Porque é un queixo que hai que quentar. Pode ser quentar na brasa, pode ser quentar cunha especie de resistencia que teñen para isto. É unha que dora, ráscase, daí ven raclette de rascar. Se hai queixo fundido que hai que ir rascando, que hai que rascalo e cae sobre o plato que queiras. Tradicionalmente faise con patacas cocidas con piel, encurtidos. Xa está contando todo o programa. Eu vou facer un bocadillo. Antes de empezar. Vale. Vai facer un bocadillo, vale, moi ben. Sea, un bocadillo tradicional dos teus, un mítico bocadillo dos teus. Un bocadillo pequeno. Además, vou facer hasta un pan rápido en tixola, un pan de yogur, que penso que lle pode ir moi ben. Acabas de suscitar o medio interese, así que, señoras e señores, cociñamos con queixos, facendo unha pequena homenaxe a Suiza no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Raclets Mato. Vamos a ver. Veña, aquí está don Xulio, Quen diría?
Quen diría? Saltou a noticia. Vai facer un bocadillo. Atención, bocata dos de Xulio. Sabes que hoxe comín pouco, Sí. Xa presentía eu que ias facer un bocadillo. Pois vas merendar ben. Mira. Bueno, Que mira. ben, Mesma cantidad de fariña que de yogur natural. Pero que vas facer? O pan. Non che dixen, é que non me escoitas. Pero vamos a ver. Vou facer un pan rápido, sin forno, en tixola. Vale? En 15-20 minutinhos vai estar listo. E sin levedo, sin levedar e sin nada. Vai levar... Isto que é unha idea suiza ou túa? No, isto é unha idea de Silleda. En colaboración coa India. Que, bo, é un pan que... É un pan hindú? Ten un toque hindú. Non sabes o que di? É que non sei se é orientación ou é... Vale. O sea, que non queres meter la pata. A orixe é hindú. Vendo pan de Sahel. O pan de Sahel é un pan plano e vou facer un poquinho máis alto. Perfecto. Vale. Para facer galego, contundente. Un pan de yogur. Moi ben, Entón, 250 gramos de fariña e 2 yogures. Cada yogur, xa sabes, como ben sabes, pesa 125 gramos. Sí, o que son os bols, sí, o recipiente do yogur, vale. O vasito de yogur son vaso. 125 gramos. Entón, 250 de fariña, 2 yogures. 250 de yogur. Mesma cantidad de fariña que de yogur. Un pouquiño de sal e como medio sobre de lévedo deste químico, pero de panadeiro. Vale. É super sinxelo, vale? E queda super rico. E non leva nada a facelo. Le vamos a facer na tixola. Vai facer un pan con yogur. Un pan de yogur, non con yogur. Pan de yogur. Un pan de yogur. Eu creo que chegou un momento no que lle temos que pedir a Galicia que chame. Por favor, sí. chamade. Ou a Suiza. 664-483419. Tamén podedes chamar os suizos e as suizas que nos vedes, que sabemos que hai moita xente que nos ve a través da canle internacional e a nós encántanos que nos vexades. Así que con esta pequena homenaxe a Suiza e con este pan... Un saúdo a todos os suizos. Nos ven. Esta pequena homenaxe que vai fazer tamén Xulio con ese pan hindú, ou de orixe hindú. A ver que lle sae dai. Bueno, é un pan de yogur. Un pan de yogur. Na India tamén hai galegos que seguro que nos ven a través do canle internacional. Seguro. Eu creo que menos que suizos. Sí, bueno. Non? Porque non houve efecto chamada. Xa. O que foi a India non tiña primos. No, igual era moito ir ata aló, Tamén. Igual era... Bom, meu pai foi a Suiza, emigrado, É meu tío tamén. Sí, pero meu pai é máis cerca. Xa, eso é verdade, Mira, amasámoslo simplemente hasta integrar todos os ingredientes, vale? Non fai falta activar o gluten nin nada. 250 de yogur, 250 de fariña, lévedo, que ten que ser... de sal e medio sobre de lévedo químico, pero de panadeiro, De panadeiro, vale, perfecto. Eso é, que é un lévedo... Mira que fácil se traballa. Sí. Que casi queda algo pegado, pero xa o vamos deixando aí. Moi ben, Sorprendidos todos. E daqui vamos sacar 4 boliños. Vale, pero van ser boliños cativos ou non? Pero son cativos, pero podes comer os 4. Vale. Que queres máis? Que queres máis? Pois 4 yogures. Que hoxe che dixen que non comí moito, entón esperaba que un dos teus bolos lo apartaras para min. Pois aparto para ti. Con todo cariño, ademais, xa sabes. un bocata dos teus. Pagocho. Hoxe vai ser ligerito, Mientras tanto, vamos ver que fai Begoña Mato. Un saludo. Begoña Mato. Oi, Begoña. Prima. Begoña Mato. Eso sería increíble, No, tu chapa non levas en 2 anos, Imagina unha mestura entre Xulio Masti. Imagino por un momento. Sería increíble, Sería increíble. Tú crees? Home, pelo ibades ter, eso fijo. Sí. Pelo ibades ter fijísimo, eso vamos, seguro. A ver, ti vas facer Mira que queixos teño. unha fondue. Sí. Pero non sei que queixos leva. Mira, hoxe vamos usar queixo do país, vale? Vamos usar un gruyere. Un que? Un gruyere. Dixe gruyere, toma prova. Dixetes gruyere, dixe así. Dixe así. Gruyere, se dice. Vale. Pois un Emmental, vale? Queixos que fundan ben. Depois tamén, se non... A ver, se tú non sabes cales usar, hai uns kits nos supermercados que pon para fondí. Sí? Sí, collos e listo, sí. Pero, que é importante, por exemplo, o mantecosos que sexan? Claro, teñen que ter bastante grasa para que fundan mellor. Pero tamén, por exemplo, tamén se podría usar perfectamente un tipo parmesano para rematalo, ou algo así. Eu hoxe vou usar un San Simón da Costa, tamén, vale? Para darlle un toquiño afumado. Vale. E despois que vas facer? Bótalos todos aquí na pota? Sí, pero mira, primeiro, quero te explicar como fago. Vale. Primeiro vamos a poñer a quentar. Ahora vai facer caso. Hai trucos, Non pensedes que... Vamos a botar un chisquiño de nada de aceite, así. Non é só botar Dices que queixo? non botei nada, casi. Un pouco de aceite? Un pouco de aceite, e agora vou abrir o allo a medio. Leva allo, vale? Vale. Entonces, vamos untar. Non vamos a picar o allo.
Vale, vamos untar o allo na pota. Co aceite, Así, vale, co aceite, vale, nas paredes, así. Esa é para que a pota colla o aroma Para que do colla o allo. aroma do allo. No, así que recendo allo. Claro, é que ao abrilo, non? Así, mira, ves? Que fácil, O abrilo cheira Así. moito máis, non? Claro, non queremos tropezos de allo no medio do queixo, pero Xa. sí que tiña un toquiño dese sabor. Vale, vale. E conseguímoslo así. Dios, que muller, nunca nos deixe de sorprender, Aí vai. Begoña, mato. Vale, e agora o que vamos a facer é vamos usar un licor, que este é un licor de guindas, De Kinders, pensei que guindas. dices- Hoxe estou máis, traboucome máis que ti Verdad, hoxe, xa, quixera verdad, dicir. Vamos botalo así, un Vale. pouquiño. Ten que ser un viño así pouquiño. dociño e un viño oloroso, vale? Vamos Ese é botar- outro que lle Este estás é botando. outro, é viño blanco. Vale, Neste caso é un albariño. sí. E agora, para que non se nos corte, é importante tamén, vamos usar un pouquiño de fariña de millo. Para, isto non é normal. Quero dicir, isto é un truco. É un truquiño. Espera, isto Sí. creo que o ten que ver a convidada. Perfecto, Parece ben? Parece Veña, imos chamar, que pase, por favor, Mercedes de Carballo, un aplauso para ela. Hola, Mercedes, que tal, como estás? Bien, gracias. 42 anos na Suiza. Sí, sí. E chegaronche? Bueno, sí. Sí, chegaron, Ahora, sí. chegaron. Xa, Ahora, últimamente, estou moi contenta de estar aquí. Estás ben, Carballo? Sí, Carballo é boa perfecto. terra. Bueno, un pueblo al lado de Carballo, Calvos. Ah, estás en Calvos? En Calvos, Ah, vale, sí, ao lado de Carballo, Vale. pero ben. Estás ao lado da Carballo. metrópoli. Estás ao lado da metrópoli. Vamos ver Exactamente. o que fai mientras tanto Begoña. Vente, que vamos facer unha das receitas Hola, que ti benvida. decías. Boas tardes, Mercedes. Buenas. Mira, eu o que fixen... Bueno, vou pedir perdón primeiro aos suizos por se acaso non fago ben. Pero bueno. Espera. A Mercedes podémola considerar suiza, o sea, podemos te considerar voz autorizada. Despois de 42 anos, Non se perden as raíces de España. xa sei, pero non me refiro a eso, digo, quero dicir, ti, en canto a cociña suiza, Sí. tens que sí. ser unha voz Sí. autorizada. Bueno, sí. Vale, sí, perfecto, xa o dixo ela. fondue e raclette e esas cousas, sí. Jo, que bonito Moitas día. Claro, me quedan pronuncia. A fondue, a mí non me sabe. Pois eu o que fixen pasarlle un allo por a Moi bien, cazoldiña. sí. Botei un pouquiño, simplemente un pouquiño de aceite para que me resbale ben o alliño. E boteille un pouco de licor de guindas. Que vos ali usades Kirsch. Este licor de guindas. Iso é como un aguardente, non? É un De aguardente cereixo, que- da caramuña. Sí, é un, Vale, sí. vale. Sí. É un Entonces, vicio. depois botei un pouquiño de viño blanco, que voulle botar outro pouquiño máis. Sí, alcohol Así. vemos que leva. Sí. Alcohol, E vamoslle botar esta fariña de millo diluída nun pouquiño de viño. ti isto víralo, facedelo ali, isto. Bueno, no, diferente. Ela fai no porque di que así Pero non se este- corta. así non se corta. No, esto é en outra cousa, pero seguramente que está moi bien, por tal como vexo. Gracias, Mercedes. Seguro que está moi bien. Pero sí. Mercedes recalca que é outra Sí. cousa. Outra. Ahora vou botar os queixos. É para que como son queixos un poquinho máis grasos, Sí. o que vou facer é botar 200 gramos de cada queixo e así non se vai cando se corta, que parece que se vai cortar. Sí. Con este truquiño así non se nos corta tanto. Vale. Queixo Botamos é- Emmental. Entón, 200 de Gruyère. Emmental, 200 de Gruyère, Gruyère. Sí, 200 de queixo do país, de non? queixo do país, Bueno, e 200 de afumado. de afumado. Wow. Aí, e agora a cuestión é remexer. Isto é o soño de calquera afumado. Exactamente. Oh, meu, teo. Isto é o Nunha soño. bañeira. Sí, Isto- sí. E agora é remexer. Nada. Así, pouco a pouco, vai se nos ir facendo. Sabes que me gustaría facer despois cando remantes? É cando este atemperado. Meter a cabeza. No, xa. Meter Tranquilamente. así. Mima. A cabeza así para dentro, Wow, que pasada. Que rápido se funde, eh? Sí, xa se empeza a fundir, mira. Sí, moi Bueno, bien, pois moi vamos bien. deixar a Begoña aquí facendo a súa fondue e vamos marchar con Xulio Mato, vale? Moi bien. Veña, vamos alá. Sería- Tira para ali, Mercedes. Hola, Aquí. Mercedes. É que ele vai facer Benvida. algo distinto. Mira, estou facendo algo diferente. Estou aproveitando a técnica da raclette, Sí. vou facer Allo nel. un bocadillito pequeno, vale? Perfecto. Este é un pouco de allo asado. Sí. Que o asei durante media hora no forno a 160 graus. Ahora estou quitando a carne porque queda un poquinho máis suave que metendo yo allo. E Que como se vou o facer pasas pola tixola ou normal. Claro. Queda máis Así suave. Vale, vale. Podemos facer unha pasta emulsionado con un poquinho de aceite de oliva que nos vai servir para untar despois o pan que estou facendo. Mira, ves?
Aquí teño un pan de yogur. Hola! Este é o pan que estabas facendo. Este é o pan que estamos facendo Bueno, na tixola, vale? O pan de yogur... No, que non o poden ver na casa, poden sacar. Sí, aí que está. leva Bueno, fixadevos, Yogur, fariña e lévedo, simplemente. Está facendo un pan de yogur. Vamos a baixar un pouquinho. Yogur natural. Yogur natural. Sí, sí. Eso é. Botoulle 2 yogures naturais. O mismo peso de yogur que de fariña, 250 e 250. E agora con isto facemos unha pasta para untar despois a base dese pan. Que pasada, Mira, Mercedes, verdad, o do pan. sí. E despois O do pan teño- acaba de ser. O do pan é unha maravilla. Isto tamén. Sí, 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 a ver como lle queda. Tamén, Mira, tamén. despois A ver teño como lle aquí queda. Sí, a ver o como lle propio queda, raclette, pero... vale? Sí. Que eu vou no facer, como non teño o queimador ese que utilizades alá para Exactamente, sí. vou no facer na tixola, voulle dar un poquinho de calor por os lados e despois vou facer que dore e vou no rascar. Bueno. E vou no acompañar de tomate tamén planchado e mazá. Un poquinho de xenxibre tamén planchada. Sí. Entón, pois para facer un bocadinho diferente, a ver que che Perfecto, a ver que che sí. parece. Sí. Estou segura que Eu está tamén ben. pido, igual que Begoña, pido perdón a todos os racleteros suizos, No, pero sabes É que unha innovación, unha cousa diferente, é diferente. Sabes que podemos facer, Pero Mercedes? creo que ten moi boa. Moi boa idea, verdad? Moi boa Sabes que idea, podemos sí. facer? Gracias, Porque eu vexo, estou vendo a xente por aí que se está caendo a baba, os do público, os cámaras, os compañeiros. Podemos sacar tiques como no súper. Sabes, e vamos lle dando un a cada un e despois repartimos. Porque a ti vai sobrar. Ah, Non? sí, Digo, eu, podemos repartir ca xente. Sí, Bueno, Mercedes, seguramente. tesme que dicir cal dos dous crees que che pode gustar máis antes de ir á zona de sufridores. Bueno, pois mira, eu creo que esa é que me vai a gustar. O de Begoña? Sí, creo que A me vai a fondí de gustar. Begoña, por agora, vai en Gracias. cabeza. Veremos Sí, que é o que pasa. Creo que me vai a gustar. Veremos que é o que Pero pasa. teño que probar esta porque isto é Claro. moi bien, Pois vouche pedir moi bien, moi bien. Agridulce, seguramente que Si, vai dar un toquiño de un acidez, toque porque é unha de dulce Granny con un Smith. toque de agrio, sí. Eso é. Sí. Pois vouche Moi pedir, bien. Mercedes, que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamámoste, vale? Un aplauso para Mercedes de Carballo, 42 anos na Suiza, 42 anos. Mima, para. Ti acordaste que un día veu aquí unha señora de Suiza que fala galego? Sí. Vale, pois creo que Non me digas. creo que imos falar con ela. Ah, sí, chama desde alá. Sí, e chama desde alá. Jo, que ben. Hola, Bárbara, dende Suiza, que tal? Boa tarde. Hola, Bárbara. Hola a todos. Bueno, como estás, Bárbara? Un aplauso para Bárbara que nos está vendo desde Suiza. Moi ben. Moi ben. A ver, que opinas do que estamos facendo aquí? Ti que eres tamén suiza? Sí, pareceme moi ben. Sí. Ti crees que vamos estar á altura ou non? Eu penso que sí. A ver, unha cousa é que eu penso, outra cousa é que despois te vou. Porque eu xa sabes que de Begoña fío me pede Xulio ás veces. Xa sabes que eu sufro un pouquiño. Fíate e non corras. Oiches, cal é o queixo que máis consumides vos na túa zona? Non sei en que cantón vives, por cal é o que máis consumides? O gruyère é mental, o é mental que é da nosa región. Ves, o grullero é mental. Bueno, Bárbara, pois non sei se pensas que algún vai estar máis rico que outro, así para despedirte, ou non te mollas. Van ser os dous moi ben, me parece. Bueno, eres tan neutral como o teu país, Eres neutral, pareces tamén medio gallega. Bueno, a ver, depende. Bueno, Bárbara, mandamosche un bico enorme, moitas grazas, e xa sabes que podes vir cando queires, vale? Vale, igualmente, un bico a Veña. todos. Bico, Bárbara. Un Hasta bico, logo. chao, chao. E mentras tanto Chao. vamos a contar a Galicia cousiñas, porque de Suiza son famosos os Alpes, coas súas montañas e lagos, o chocolate, o queixo e, por suposto, a fondue. Se o pensades, esta receita é o resultado de xuntar algúns dos mellores queixos do mundo cun frío que pela. Polo visto, os pastores daquelas altísimas latitudes mataban a fame derretendo o queixo e así empezou a facerse famosa esta elaboración. Na Suiza adoitan cociñar a fondue con gruyère ou con becherín, pero tamén podemos probar con outros queixos. Xa veredes que delicia. E sí, se tedes dúbidas, no país alpino hai unha importante comunidade de galegos coa que consultar, porque no 60 empezou a emigración e ali seguides moitos, así que grazas por querernos tanto e por darnos tanto amor nas nosas redes sociais. Ali estamos, para vos e para todos os galegos do mundo. @voltas co prato. Recordade que están aí penduradas todas as receitas e queremos que nos sigades. E grazas por estar con nós. Xulio, Que bonito. que tens que dicir que aclavei? Que bonito falas. Que tens que dicir que aclavei, Que bonito Tens que dicir falas. algo? Non hai nada que decir. Vale. Mira, tomate Veña. e mazá, vale? Vale. Un poquinho de xenxibre, estou no salteando que despois xa o mesturo.
E aquí teño o raclé, que agora vou non poñer... Pero botaches de manteiga, non? Para facer Sí, un poquinho de manteiga. Vale. Eso é. E agora vou non poñer polo lado da piel para que vaya collendo temperatura. Despois movereino para outro lado e despois remato xa a propia Claro, porque o que nos interesa é o lado do queixo, non o da pel, Claro, evidentemente. pero así o que quero é que vaya collendo papel polos laterais. Vale. E veixo que tens aí uns filetes de raxo e se me están poñendo os dentes Largos. longuísimos. Claro. Están se me poñendo os dentes, mi madriña. Bocadillo con raxo, mazá, tomate e fundamento. Temos que... Creo que este programa necesita que bauticemos dunha vez os teus bocatas, que teñan un nome, sabes? Pero cada un ten o seu. Xa, pero que teñan un nome, os bocatas, e despois xa cada un é o seu. É como os queres chamar. Bueno. Mira, na propia tixola, na que marquei a... As verduras, bueno, o tomate máis a mazá. a mazá. E agora, como o ideal é que sean trociños finiños, vamos lle dando así un pouquiño. Un poquinho de sal, unha poquinha de pimenta. Temos o pan express na tixola, facéndose o pan de yogur. O pan de yogur vou lle dar a volta ahora mismo, así que... Podese ver? Sí. Ostras! Hola, mirade na casa. Begoña! Que pasou? Begoña, Xulio vai moi ben, Mira pa aquí. Sí? Xulio vai ben, Bastante ben, sí. Va ser el. Bastante ben. Va ser el bastante ben. Vamos ver como vai ela. A ver, que tanto falar. Pois estou fritindo unhas salchichas. Mira. Hola! Mira isto, Alicia, mira isto. Xa temos. No, é que isto é queixo. Isto é nada máis que queixo. Vale. Que che parece? Pareceme que isto merece 50 euros. Pareceme que isto merece 50 euros. Pero non van ser para ti, Begoña. Non, vai ser para alguén da casa. Porque o merece despois desto. Mira para aquí. Tanto queixo derretendo. Isto é unha pasada. Imos alá por 50 euros. Con que queixos cociña Begoña a súa fondue? San Simón, Arzúa Ulloa, Gouda... No, Gruller... Si non sabes ti... Gruller e Mental. Vamos alá. San Simón, Arzúa Ulloa. Gruller e Mental. Repetímolo por si acaso. San Simón, Arzúa Ulloa. San Simón, Arzúa Ulloa, Gruller e Mental. 664-483-419, chamade 50 queixísticos euros poden ser vosos. É verdad. É que o queixo dá carto, ves? É así. Ahora, mira, poden ir acompañados de salchichas, de tomatiños, teño un pan facéndose no forno, tostadiño. Isto por ben no gusto, teño aquí tamén unhas anchoas. Vale, entón cada un vai collendo o que queira. Tomatiños. E vou facer aí cunhas brochetiñas cunha mozzarella e o tomatiño cherry. Vas facer os tomates cereixos cherry, vas levar mozzarella. Vou rellenar, mira. Espetos así. E isto todo é despois para enterralos no queixo? Para enterralos no queixo, sí. Imagínate, Encántame porque hoxe sí que podemos decir enterro ten queixo, afogo ten queixo, hoxe sí, fundo ten queixo, hoxe podemos decir todas, sí. Que guai. Ves que bonitas quedan? Sí. Listo. Mima. Isto vai estar riquísimo, non sei se a Isabel lle gustará. Isabel da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, gusta o queixo ou non? Gústame que eu tamén estuve en Suiza. Todo o mundo estuvo en Suiza, menos eu. Todo o mundo Pois hai que ir alá a probalo. Tens que ir. Isabel, cantos anos estiveches ali? 9 anos. 9 anos, bueno, xa lle chega, Xa lle chega, casi unha década alá. E gustabache as fundís ou non? Si, a racleta encántame, que ainda fago aquí moito. Sí, mini punto para Xulia tamén, aí, Aí moi ben, Veña, vamos polos 50 euros. Con que queixos cociña Begoña a súa fondí? Con San Simón, o da Arzúa Ulloa, o Gruller e o Emmental. Moi ben, 50 euros. Moi ben, 50 euros que marchan para a Estrada. Moitísimas grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, veña, hasta luego, gracias. Biquiños. Chao. Que maravilla. Mirad. Agora vou no trasladar o trebello este que teñen ali, mira. Pero que é iso? Que é iso? Este é a fondí. Espera que se me van as salchichas. E vai. Isto é o que se leva á mesa, non? Isto é o que se leva á mesa. E para manteñelo, pois ten un mecheriño por debaixo. Vale. Ten un mecheriño aquí. E vai. A ver. Así. Espera, ao mellor temos que baixar un pouco as luces para que se vexe isto, non? A ver se se ve. Veña, vamos baixar un pouquiño as luces a ver se se ve como prendemos lume aquí. Veña, dalle aí. Non sei se se verá. A ver, vese moi pouquiño, pero non sei se se ve. É azul, non? É azul, é alcohol. Vale, non se ve moito, pero... Vale. Xa podemos subir as luces, E agora, eu teño aquí un manteñido con un pouquiño de agua quente. Xa. Entón agora vamos a botar aquí os queixiños. Eso supónse que é para manter o calor, non? Para que estea derretido. Sí. Vale. Aí vai. Aí vai. Agora vamos a botar.
Xa está. Xa está. Bueno, esperemos que este rico. Porque, Xa está. A ver se lle gusta. Se non lle gusta a Mercedes, gusta a mí, non te preocupes. Vou falar con ela, veña. Vamos co público, vamos con Mercedes, do Voltas co Prato. Vamos alá. Opa. Que tal, como estades? Un aplauso para vos que estades aquí, aturando a tarde, con nós, como debe ser. Mercedes. Isto é moi difícil de elegir unha cousa ou outra. Hai que probalo Mercedes, moito. É moi difícil de... Digo-che unha cousa. Ti crees que eu, Arzuando Ano, amante do queixo, protector, diría, do queixo, ti crees que me podería nacionalizar suizo para comer? Ali, queixos. Bueno, creo que sí. Creo que sí. Vale. Creo que sí. Mira, vou marchar con Xulio porque nos compro tempo, pero pronto vas vir probar. Vale? De acuerdo. Veña, un aplauso para Mercedes que está con nós con a Voltas co Prato. Vamos alá, con Xulio. Señor Mato, veña. Señor Cañotas. Isto dá enerxía. Dá enerxía ao queixo, Sí, como verdad. recendis. Eso que ainda non probache. Eso que ainda non probei. Pero non Mira te que preocupes rico. que vou probar. Mira, Vale, tomate, mazá. Aí temos o pan aberto, tomate, mazá. Tomate, mazá. E a xente non está vendo aquí a raclette fundida, pero eu sí. Sí. Eu sí. E agora vamos a poñer un trociño de raxo. Vale, un pouquiño de raxo. Atención ao que ides ver agora, Atención. E agora? Aí vai. Temos que sacar o queixo. Maíña. Con cuidado de non nos queimar. Sí, estáste queimando, me parece. Un pouco. Aí está. Pero E que agora é iso? vamos. Queima, pero está moi rico. E agora, mira, vamos a rascar. Pero non te estás queimando. ¡Ah! ¡Qué animalada! Queixo Que fundido animalada, moi non che rico. sale, Non cae, carai. Caramelizou Bueno. un pouco de máis aí. Aí está. Bueno, estás Xulio peleando, Estou pero pelexando, ca. mentres pelea el ca raclette, vamos á pregunta de concurso. Que queixo usa Xulio no seu bocadillo? Raclette. Fácil, sinxelo, directo, 50 euros, 664 4834 19. Agora sí, Mercedes, por favor, levántate e ven con nós. Un aplauso para Mercedes, que ven con nós na Voltas co Prato. Mercedes, Caeume aí o mire que maravilla. tinglao. Mire que maravilla. Boa, maravilla. Maravilla, de verdade. Non tiña que Está moi ben, Sí, está sí, moi sí, ben. sí, E rematamos con oso panciño. Moi ben. Temos Que aí o- maravilla. Vamos para lá, porque isto Qué xa me estou maravilla. derretendo máis que a raclette. Xa me estou derretendo máis que a raclette. Vente para aquí, por favor. Ponte aquí, Mercedes. Vistes isto, verdad? Vistes isto? Pois vai non ter que probar ela. Mercedes, cando queiras, podes comezar. Ponte aquí no medio, ponte aí. Aí. Con isto? Podes, xa sabes como vai o tema, probas un bocadiño de cada un, do de Xulio, do de Begoña, e despois valoras. Mira como sabe, xa pincha. Home, claro. Xa son moitos anos. Moitos anos. Moitos anos. Vamos alá. 50 euriños. Paula de Tui, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Hola, bien, ¿y tú? Estás ben, moi ben. Veña, por 50 euriños, que queixo usa Xulio no seu bocadillo? Raclette. Moi ben, 50 euros que marchan para tú e para Paula. Paula, moitas Gracias. grazas por chamar. Xa sabes que podes vir cando queiras, estás convidada. Vale? Vale, chao. Veña, un biquiño. Chao. Bueno, xe fixemos unha homenaxe a Suiza no A Voltas co Prato. Tivemos a Mercedes, que estivo 42 anos en Suiza. Chamou moita xente de Suiza durante o programa e son dous platos espectaculares, sobre todo para a xente que lle guste o queixo, que somos moi de queixo aquí en Galicia. Así que Mercedes de Carballo, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Todo está moi rico. Xulio. Sí. Xulio! Mato coa súa raclette saltou a noticia. Aquí falta un pouco de Pero por qué? Por qué? picamento. Que che pica o dela? Falta algo como máis salado, máis picante, máis eso. Eu encontro que lle falta algo de eso. O de Xulio está perfecto. Pero o Xulio está ben. Sí. O Xulio estaba hasta para os suizos ben. Creo que Eso sí. No, Sí. o problema é que me caramelizou moito o queixo, por eso non me... No, pero... Que maravilla. Pois moitas grazas, Mercedes, por estar con Nada. nós. A vos, Señoras e señores, estamos nos moi marchamos. ben. Queden coa actualidade, Pero- queden coa hora galega. Nós hoxe merendamos queixo. Chao. Ata mañá.